Ola, hoxe toca outro xogo de auga. En concreto, o pilla a pilla con auga. Imos ver como se xoga. Hoxe toca xogar a un xogo de auga e, a pesares de que non tes que meterte na auga, vas quedar ben molladiño. O xogo durará o tempo que queiramos. Non ten tempo limitado. Deixaremos de xogar por aburrimento, despois de moito cachiño xogando ou por falta de tempo. Para xogar preciso ter posto o bañador, globos cheos de auga nun caldeiro, un pau para marcar as casiñas, un balde baleiro que será o depósito, unha botella de medio litro de auga baleira por xogador e roupa de muda. No xogo elimínase alguén? Non, é un xogo no cal, momentaneamente, os que quedan parados non xogan, pero como poden ser salvados, seguirán xogando nese intre. E como se xoga? Imos describir os pasos a seguir para poder xogar ao xogo de pilla-pilla con auga. Paso 1. Formamos equipos. Soamente hai un equipo morto de sede porque vive no deserto, que escapan dun compañeiro ou compañeira, o camelo, que os persegue. Paso 2A. Marcamos as casiñas. Antes de empezar a xogar, debemos marcar cun pau as casiñas cun círculo no que colla unha soa persoa. Pintaremos tantas como unha terceira parte dos xogadores. Por exemplo, se escapan 18, marcaremos 6 recadros. Paso 2B. Colocámonos. Cando empezamos a xogar, distribuímonos polo campo de xogo. Os que escapan teñen unha botella baleira na man. O camelo estará no centro e terá un globo cheo de auga. Paso 3. Comeza o xogo. Todos escapan do camelo coa botella baleira na man. O camelo tenta alcanzar a alguén para darlle o globo. Paso 4. Cambio de roles. Cando o camelo pilla a alguén, cámbianse os roles. O camelo dalle o globo con auga e o que escapa a botella baleira. Como podo repoñer forzas? Cando estou canso ou cansa porque teño sede, podo meterme nun círculo baleiro. Aquí o camelo non me pode pillar. Como podo salvarme?
Outro compañeiro pode ir buscarme a botella baleira e encherma no balde con auga. En canto ma devolva, xa repuxen forzas e podo marchar. Que pasa se corro coa botella con auga? Pois que teño forzas e non podería meterme en ningún círculo. Para desfacerme dela, podo facer dúas cousas. Cales son? Primeira, intercambiar a botella con outro xogador ou xogadora que a teña baleira. E segunda, baleirar a botella no balde con auga. Paso 5. Rompeuse o globo. Se o globo do camelo se rompe, non pode pillar a ninguén e terá que repoñelo collendo un do balde que ten os de reposto. Paso 6. Rematamos. O xogo acaba cando todos queirades ou cando se rematen os globos de reposto dos camelos ou cando se acabe o tempo. Que che parece o xogo? Divertido, non? Pois agora tócache a xogar. Máis xogos en profiaracelis.com. Graciñas.